Hoxe, 21 de marzo, Día Mundial da Poesía, desde a Deputación de Pontevedra percorremos simbólicamente o mundo para celebrar as poetas feministas da historia que foron reivindicando a igualdade desde a escrita. E facémolo da man de 4 grandes autoras galegas herdeiras desas referentes que unimos baixo o icónico verso Nos tamén navegar. Escoitamos as voces de María Xosé Queizán, Yolanda Castaño, Doris Tembrás e Chus Pato. Son Chus Pato e vou ler un poema de Carne de Leviatán. Titúlase Meta. Desapareces. Elas, as sereas, cantan. Perderemos o enlace, perderemos o enlace, perderemos. Eu canto poderoso no seu erro, é árido e persuasivo. Pero a voz, igual que a das meniñas balbucintes, a dos que agonizan as voces gravadas, a dos aparecidos, a das paridas, non o é humana completamente. O que escribo é esa desaparición no corpo que las ditan na súa posibilidade. Escribo a voz como un país estranxeiro. Perderemos o tren, perderemos, quereríamos dormir aquí, quereríamos. Elas, as que viaxan, abandonaríamos os remos e todo o goberno amarrado ao mastro. Leo agora poemas de Xela Arias. A unidade componse da desorde. Desordénome, amor, e dou co punto único do centro dos abrazos. Abrazo a desorde das ideas e sei que a unidade se compón. A unidade componse da desorde. Vide, convido vos o espectáculo de non ser para ser de todo. Vide que vos convido a vos ver. Ven que te reto a te ver a ti, desde ti, en ti. Intempestiva, serse intempestiva, e domea la furia na procura da froita madura. Intemperiome, moitísimas grazas.